O berberecho de Cuarta está a protagonizar as poxas en Testal. O seu prezo está a incrementarse e o sector agarda que a campaña se estenda ata Semana Santa. As expectativas están para rompelas e iso é o que está a pasar en Noia coa súa campaña marisqueira. O patrón maior da entidade, Santiago Cruz, non as tiña todas consigo antes do comezo da extracción, pero co pasado tempo veuse que había máis recurso do agardado grazas ao que se puido alongar a campaña máis alá de xaneiro. Os profesionais chegan a traballar e o produto que máis está a vender en lonxa é o berberecho de Cuarta. A situación na campaña de Noia, que se reanudou o pasado 3 de marzo, pois empezou con moitas dúbidas, sobre todo polos prezos que nós entendíamos que insuficientes para a calidade do produto e o tamaño do produto. Un berberecho que nós clasificamos como de Cuarta, iba a pouco máis de 2 euros, 2,20, 2,30, algo a todas luces insuficiente para sacar unha renta digna a xente do mar. Esta semana, pese a que se subiu un kilo o tope do berberecho, pasando a flote a 5 kilos e a pé a 3, pois o precio repuntou nos días de onte e antontes a máis de 3,6 euros, entón subindo aproximadamente €1,5 por kilo a cotización. Polo que afirma que os mariscadores están contentos por este incremento do prezo en primeira venta. E tamén esperamos aínda que siga subindo, sobre todo de cara a cando se acheguen as datas cercanas ás fechas de Semana Santa. E destaca que nos bancos marisqueiros hai unha gran cantidade de semente. Tanto de berberecho como de ameixa xapónica, especialmente tamén hai algo de ameixa babosa, iso fai que seamos optimistas de cara ao futuro. Se ven unha boa primavera, que haxa fitoplancton e un bo verán, pois as expectativas son boas. De cara xa á vindeira campaña. Valoraremos setembro, outubro, iso faremos alá polo mes de agosto. Os técnicos, os biólogos analizarán, mostrarán todas as playas para ver cal é a data máis idónea para poder abrir. Pero se ven unha boa primavera e un bo verán, queremos ser optimistas de que haxa unha boa cosecha, sí. E se todo vai segundo o agardado, segue habendo produto e ten un bo valor en lonxa, alongarase a extracción ata Semana Santa. Agora, ao repuntar o berberecho de Cuarta, que é o que máis abundante, prácticamente o que máis hai, pois están sacando máis do que sacaban fai pouco, aínda así pensamos que é insuficiente, esperamos que siga subindo. Nos primeiros meses da campaña acoden a mariscar máis de 1.500 profesionais. Sen embargo, esta segunda parte son menos os que se enfundan as roupas de auga. Cando é o parón das Navidades, que sempre paramos, cando se reanuda hai moita flota que non vai. A mellor, máis ou menos, a mitad da flota non vai porque teñen outras profesións, teñen outras adicacións e se centran nelas. Esperan xa a reanudación da época, digamos, fuerte que é setembro-outubro. O destino que está a ter o berberecho que se está a extraer na actualidade é o fresco, xa que a vianda non é ideal para a conserva, industria que si protagonizou as compras nos primeiros meses da campaña.